O Concello de Muros organiza un curso de iniciación en nivel medio no manexo do teléfono móvil, destinado a persoas maiores do municipio. O curso, que se impartirá en Muros e Esteiro, dará comezo xa a vindeira semana. Dende o Departamento de Servicios Sociais organizamos un curso de manexo de móviles para persoas maiores de smartphone. Son dous niveis, nivel de iniciación e nivel medio. O nivel de iniciación e de nivel medio realízanse en dous grupos distintos de un máximo de 10 persoas en cada grupo. Os grupos de Muros empezarán o 10 de abril as clases e os de Esteiro empezarán o 12 de abril as clases e están previsto que rematen en maio. Parécenos un curso moi interesante e necesario porque, bueno, tal cual avanza o mundo da tecnoloxía, para as persoas maiores tamén é unha axuda importante e nos pareceu moi importante que tiveran acceso a esta formación, non? Moitas veces vemos a persoas maiores con dificultades para manexar estes dispositivos, os teléfonos móviles, e, como digo, é unha ferramenta que en determinadas circunstancias les pode servir de moita axuda. Aínda que o prazo de inscrición está rematado, aínda quedan prazas vacantes, polo que os interesados poden facelo dirixíndose ao Departamento de Servizos Sociais Municipal.